Imos coa información deportiva. O DAM de Barcelona conquista o torneo internacional de Congalsa logo de impoñerse na final o Bertamiráns. Centos de xogadores de Galicia, España e Portugal participaron nesta cita deportiva e solidaria. Esta fin de semana o fútbol base tivo o seu epicentro no Estadio da Alta, na Pobra. O torneo internacional Congalsa sumou unha nova edición na que participaron preto de 40 equipos e centenares de xogadores chegados de diferentes puntos da Península Ibérica. O fútbol e a solidariedade foron protagonistas, xa que todo o recadado nesta competición irá para a Fundación Aladina. Disputáronse máis de medio centenar de encontros de alevíns nos que participaron equipos de renome como o Real Madrid, o Betis, o Deportivo da Coruña ou o Celta de Vigo, e conxuntos da comarca como o CEA de Ribeira, o Noia ou o Puebla. Foi unha fin de semana chea de fútbol, calidade e goles, onde se viu o talento de grandes canteiras do fútbol base. Do equipo de Cataluña, o DAM de Barcelona, que é un dos candidatos, ao dixen desde o principio, e o Romo de Bilbao, que son dúas canteiras de fútbol base, a vir tamén de segundo ano, pois notase ese ano, non? Para min son candidatos para levar o triunfo final. Despois, as canteiras profesionales e o conxunto en si da calidad dos equipos é tremenda, vese partidos e hoxe domingo é que ves un partido, o próximo que veña é de calidad superior. Ahora mesmo estamos vendo aí detrás un Madrid o Porto, que marca xa unha calidad do torneo, entendes? Porque é un partido de fase de grupos, e agora próximamente ao mediodía empezamos cos octavos de final, que pode haber partidos que podían ser unha final. E como ben augurou Mariño, o DAM de Barcelona levouse o gato á auga ao superar na final ao Bertamiráns por 5-0. No seu camiño á disputa do título, os barceloneses deixaron atrás ao Cádiz nos cuartos de final e o Romo en semis, mentres que o Bertamiráns superou o Benfica en cuartos e a Montañeros nas semifinais. Torneo que atraeu a numerosos visitantes á comarca. O sea, non é só a Puebla, Puebla, claro, é o epicentro e está todo tal, pero que ao alojamento chegamos deste Padrón hasta Ribeira, os hoteles están reservados polo torneo, entendes? Desde fai 6 meses. Claro, Puebla dá gusto pasear desde o viernes á noite hasta mañán á noite e ver todas as calles cheas, os restaurantes cheos, e, bueno, a verdad que é o que distide, que é un torneo que, primeiro, quero recalcar, sempre o digo, de que o fago por unha causa solidaria a favor da Fundación Aladina, que eu, se non fora pola causa, non me mataba a facer un traballo como me leva isto polo simple feito de que este a Puebla cheo, porque non sería unha competencia miña, senón sería das administracións de facelo, entende? Fago o torneo con un fin solidario para recaudar o máximo para a Fundación Aladina. O obxectivo que ano a ano se cumple con creces, ademais de asentarse como unha competición deportiva na que moitos equipos de renome e grandes canteiras queren estar. Os equipos, o Ribeira, Crocha, Puebla, son equipos locales e, bueno, notase que a mellor son campeón nas súas ligas aquí e tal, pero este torneo, máis que competir, é para eles divertirse, entendes? O sea, que, a ver, o torneo para min é a divertirse, son categorías de alevíns e a divertirse, sobre todo ser un torneo solidario. Aquí está o futuro do fútbol nacional, porque aquí, bueno, hai chavales no Madrid, no Betis, no Deportivo, que son as próximas futuras estrellas dos seus equipos e a nivel nacional. E agradeceu a participación de todos os conxuntos que ano a ano se suman ao torneo internacional Congalsa e tamén a todos os colaboradores. Este ano xa rematou, pero o seu organizador xa pensa na seguinte cita fixada para o 2026, todo para seguir recadando fondos para a Fundación Aladina, unha asociación que axuda a nenos e adolescentes enfermos de cancro e as súas familias.